En Pontevedra hubo nas últimas horas un amplo dispositivo policial por unha pelexa nos soportais da céntrica Praza da Ferrería. A liorta tivo lugar despois de que unha muller toxicómana, habitual na zona, entrara nun negocio a pedir comida. Ante as negativas dos responsables do local a darlla, comezou o enfrontamento, o que se uniron máis persoas. Non é a primeira vez que acontece algo semellante. Desta volta foi pasadas as 8 da tarde neste establecemento de venda de pizzas dos soportais da Ferrería. O dependente non quixo darlle comida a unha muller toxicómana coñecida na zona, enfrontouse a ela. Discutiron e uníronse a liorta varias persoas máis que mesmo chegaron a darlle patadas ao mostrador, polo que tivo que intervir a policía para disolvelos. Intentaron agredir a un compañero ahí en su comercio porque no les dio comida, se le intentaron meter, tuvieron que venir 5 o 6 patrullas y ya no es la primera vez. Vimos moitos gritos, como que había pelexa, coches da Policía Nacional, da local, entón a miña parella baixou e a ver que estaba pasando, eran os de sempre. Os comerciantes e os hostaleiros din estar fartos dunha situación que empeora cada día. Hacen sus necesidades por la calle, este callejón se meten ahí, es horrible, el olor es fatal. Limpiar todas as mañáns, fan as súas necesidades na calle, tanto no callejón como no propio soportal, os olores. Y vienen aquí, ensucian, están con la cerveza, fuman unos cigarros extraños y dejan todo tirado. Din que hai un efecto chamada cada vez que chega o inverno, precisan solucións urxentes porque moitos xa evitan esta zona da cidade. Claro, son reacios a venir porque, claro, están tomando algo tranquilos y se les meten casi dentro de la mesa a pedirles, aparte, ya te digo, llevan olores, van bebidos, van tal y no tienen respeto ninguno. A xente pasa con medo, o sea, hai moita xente que ven con rapaces, que ve a xente maior, que quere pasar e demais, pois evita pasar por aquí. Son as horas despois desta liorta, a poucos metros na praza de Méndez Núñez houbo outra en que interveu tamén a Policía Nacional. Foron identificadas 3 persoas por agredir un home que ia gritando pola rúa.